valoración por parte da Federación de Industria das dúas xornadas que levamos de folga indefinida non poden ser máis positivas. A medida que aumentan os días de folga, a participación é maior, xa o estades vendo nos piquetes, cada vez son máis mayoritarios, estamos improvisando manifestacións todos os días e cada día son máis mayoritarias. O vindeiro lunes teremos unha manifestación conxunta que sairá da Casa Sindical a 7:30 e nada, pedimos a participación da afiliación, da CIGA, por suposto, e de toda a cidadanía en xeral. As reivindicacións que temos no Convenio do Sindicato Metal de Ourense siguen vixentes, que, como todos e todas sabedes, son o 6,5 no convenio a 3 anos, 6,5 no 22, 6,5 no 23, 5% no 24 e a cláusula de revisión salarial, que é o verdadeiro motivo por o que estamos en da folga. A posición da CEO é inmovilista totalmente. O martes pasado, cando comenzou a folga indefinida, nos chamaron ás 5:30, eu entendo que é un afán desmovilizador que non lle saiu ben. É peor a proposta que nos fixeron o pasado 5 que a que tiñamos do 27 de maio.